Bos días, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. É seguramente moi certo que coas técnicas adecuadas calquera persoa sería capaz de facer o que se propoña. Pero na miña opinión nunca conseguirá ter a calidade de obra de arte. Se ademais da técnica non posúe esa sensibilidade e ese sentimento que solo alguén que é artista ten de forma innata. Isto é algo que me sucede con moitos poetas, pero especialmente cunha das compañeiras de nós, a xente do redor, a que hoxe quero dedicar este espazo matinal. Trátase de Anxos do Souto, que nos regala o poema Identidade no número 16 da nosa revista. Identidade. Meteuse en feituras que non eran da súa talla. Paseou cimentos anómalos que putrefactos estaban. Inhalou a dor amosada en bandexa dourada. Viviu a súa vida desintegrándose aos poucos e ingratos bocados. Inmolouse para se aferrar a un presente exsangue. Foi sabor a nata xeada en labios resecos, carentes de tacto e alma. Adaptou a súa vida á algarabía dos necios sabios. Comeu en manteis con pinchos de cardos e baixelas de fina porcelana. Celebrou eventos con risoña faciana e fragmentadas entrañas. E seguiu perseguindo, buscando nos outros o que se mirara dentro tal vez o encontrara. E agora as súas forzas están afianzadas, atopándose ceibo para difundir o tan meditado. Mostrou a súa pertenza ao colectivo antaño desprezado e aínda por algunha xente hoxe censurado. Sentíase coherente e libre por tomar a decisión de salir do armario. Gracias, Anxos.